Lingua, tema 15. Acaba o curso, acaba a función. Unha circular é un texto que se transmite entre moitas persoas para informarse de algo. Exemplo dunha circular son as notas que manda o colexio aos pais. A circular que máis gustoume foi a circular de Manzaneda. A ironía consiste en expresar algo justo o contrario ao que pensamos. Por exemplo, que frío fai. As refigueiras son cantigas improvisadas en verso onde dúas ou máis persoas discuten usando a retranca e o humor. Por exemplo, non me veña ahora con el número. Non me veña a cabeza ni nada. Hai palabras que teñen significados distintos según se escriban xuntas e separadas. Algúns exemplos son: por que creo que vou aprobar o curso? Porque estudei moito. Unha circular é un escrito que se envía a varias persoas para poñelas en coñecemento de algo. A ironía é unha forma de expresar algo distinto ao contrario do que pensamos. As regueifas son disputas improvisadas en verso con retranca e humor. O galego é unha lingua románica porque procede do latín. Alcanzou un gran prestixio literario na Idade Media. Nos séculos chamados séculos escuros quedou reducido a un uso familiar. Recuperouse no século XIX o Rexurdimento. Hoxe, xunto co castelán, é a lingua oficial de Galicia. Hai palabras que teñen distinto significado, segundo se escriben xuntas ou separadas. Por exemplo, porque separado e porque xunto, e senón tampouco e tampouco, etc. E para rematar, fixemos as actividades.